o Concello para sintetizar as aportacións con respecto á segunda pregunta da conferencia, que é como se debe enfocar este proceso. Entón, as síntesis é, primeiro, buscar mediadores de procesos de mediación que propicien o confluencia. Segundo, aplicar o principio de xenerosidade con pluralismo ideolóxico. Terceiro, respetar o traballo feito a toda hora. E cuarto, ter en consideración temas de programa, objetivos, metodoloxía, máis que as persoas que van a participar no proceso. E como aspectos, como último era abrir e democratizar a Madrid, e como aspectos objetivos é mellorar a participación e os procesos. Quedaríamos a terceira pregunta, que cales serían os primeiros pasos a dar. En primeiro lugar, preguntar quen participa en todos os procesos das mareas, participar no proceso aberto da Marea Viva, co fin de optimizar todo o traballo feito. En segundo lugar, convocar nesas asambleas con funcionamento transparente e participativo, con toma de decisións por todo o territorio en diferentes niveis. Formar comisións xuntos con outros suxeitos municipalistas para resolver e unificar diferencias e crear unha primeira asamblea conxunta para establecer as líneas organizativas e funcionais. A evitar a non crear negativa en contra dos partidos. Nada máis. Para rematar esta propuesta común, vai a falar María Otero dos contidos e actualización mellora do programa de adhesión. Muy bien, pues ao principio empezamos a falar das ideas que tiña a organización do propio proceso deste debate. Primeiro, que nos chegou moi grande a información e a que chegou ao día desta reunión, por lo tanto, había pouca reflexión sobre o propio programa que teníamos que debatir, de feito, había bastante que se nos encontrou mesmo. Tamén, no grupo que nos estábamos a falar, estábamos 10 persoas, que nos parece pouquísima xente para debatir un programa, un grupo no que había 2 mulleres da organización máis serio que
tenemos ganas de ese proceso de transformación. Por tanto, vamos a seguir trabajando, vamos a poner esto en común y vamos a tratar de recoger todas esas chegas que se hicieron en ese día. No es hora de alongarse, tenemos una última mesa que esperemos que pueda, tenemos certeza que vaya a poner o colofón necesario para reflexionando sobre la razón da confluencia. Queríamos proponer falar das razóns todas as que cada un dos pertencentes en María podían ter para incitar este proceso de confluencia, pero tamén a lógica, a razón que ten este proceso de acumulación de forzas, este proceso de traballar colectivamente para transformarnos no dentro, sino finalmente fora, que é o que queremos lograr y barrer estas políticas terribles da dereita que nos asolaron. Por tanto, sin máis dilación y con moitas ganas de explicar, vamos a pasar a esta razón da confluencia. Que suban, por favor, Modesto Renda, que suba, por favor, a mesa Modesto Renda, Carmen Santos de Podemos. Nancy Álvarez de Conselleiro, Arnaldo Sánchez de Amor. Eso se ve la boca, por favor, ahí sí que todo un aviso como las podemos salir. Ben, pois, boa tarde e grazas por seguir aquí. A Marea, como dicía Gonzalo esta mañá, faise de moitas gotas, faise de moitas mareas. Queremos visualizar nesta mesa que a Marea está feita de persoas, que a Marea está feita de partidos, que a Marea está feita tamén de outras mareas, que ás veces aparecen menos porque son de vías máis pequenas, pero hai mareas de vías pequenas
Agora é o noso momento, e este é o único camiño. O único camiño é este, non hai outra alternativa. A unidade das maiorías agredidas, a conformación dunha alternativa política que represente as maiorías que foron agredidas durante moitos anos. Non hai outro camiño que chegue ao poder. Outra cousa é que non sexa necesario mellorar este camiño, e temos moito que mellorar. Unha alternativa política que de resposta ás necesidades vitais e débiles da nosa mocidade de credibilidade, da mocidade saludable, da mocidade precaria, da mocidade estafada, que dixeron que se esforzaba para ter oportunidades neste sistema, dos maiores de 55 anos con pares e expectativas, a alternativa que lle futuro ao noso rural, a alternativa que represente as plataformas como a das víctimas do Valle, as plataformas de enfermos de hepatitis C, as plataformas de preferentistas, a plataforma de libertad de programas, a plataforma para a defensa do dereito da vivienda, etc. Esa é a nosa responsabilidade, esa é a nosa responsabilidade, artellar esa alternativa para este país. A maioría social xa está, somos máis na rúa, somos máis os que queremos o cambio. Temos a responsabilidade de facer a alternativa política á altura desa responsabilidade. E iso faise con máis diálogo, con máis coñecemento entre nós, con superar as desconfianzas entre as diferentes tribus, e claro que así está un pouco cada unha na súa tribu, vamos a focarnos menos, pero así non vamos a lograr nada. Por tanto, por eso tenemos que confluenciar o camiño. A confluencia o camiño para tener unha alternativa política para Galicia verdadeiramente transformadora. E para eso decía que tenemos que mellorar o camiño que estamos andando. Tenemos moito que mellorar para aparecer como alternativa política a sociedade que queremos construir. Para aparecernos máis a sociedade que queremos que sexa máis cooperativa, menos competitiva, tenemos que ter as nosas relacións basadas na cooperación e non na competición. Tenemos que construir alternativas políticas non xerárquicas, que é importante. Si queremos ter participativas, e se reclamamos o dereito de decidir dos povos do Estado, seguiremos reclamando o dereito de decidir de todas e todos nós. E temos que falar do importante, temos que xuntarnos todas e todos, todas esas plataformas das que dixemos, movimientos sociais, as forzas políticas, a xente capaz, con talento, comprometida polo país que leva pelexando duramente nos anos máis duros para construir un programa político para este país. Temos que falar de política de vivienda, temos que falar de ordenar o país dun proxecto, de ordenar o país con uma ordenación administrativa propia para o noso país. Temos que falar dos sectores enerxéticos, temos que falar do noso barrio, temos que falar do financiamento para as persoas, etc., etc. Construamos entre todos un futuro para unha Galicia libre, soberana, chea de ciudadanos libres e soberanos. Adiante, non Mario, compañeros. Bueno, llegamos a unha asamblea complicada, verdad? Eu viña unha cousa e resulta que na asamblea surgieron varias que non estaban previstas. Varias diferentes, pero sabemos unha cousa, a ninguén importa. A nadie dos que están fora, esperando unha alternativa de voto para cambiar a situación deste Estado, non importa nada que teñamos que ver. Absolutamente nada. Por cual, eu creo que debemos ser aquí con un grado de voluntad, de cambio y de construir una alternativa para que esta guerra, porque sí, estamos en guerra, guerra contra los pobres, contra los precarios, contra las trabajadoras, contra las mujeres
de formación fora, mulleres e homens, toda a transición, os homens en empleo, os precarios, que están esperando unha posibilidad de un modo distinto para cambiar as cosas en beneficio das mayorías sociales. E ese país necesita a vosa voz, dos que nos vamos a mandar aquí, con un mandato para que comience a Galicia como primeira cuestión dos intereses colectivos. Así é que o país necesita unha alternativa forte. E temos que seguir aquí convencidas e convencidos que todos os niños e mulleres jóvenes que traballaron a galego para que hubiera un grupo de representación en Madrid y que son anónimos y que no están correctos en nada, en ningún partido, en ninguna manera, pero que trabajaron todo el día y toda la noche para que hubiera una posibilidad alternativa, seamos capaces de construir un país con ellos para que podamos ir a Madrid a decir, aquí estamos, aquí queremos y necesitamos un cambio revolucionario en este país. Boas noites, para que nos acorden de constantes, para mí un placer estar aquí. Somos os Mineros, somos a parte da Bola Mariñán, pertenecemos a Asamblea Mariñán, Escola, e sempre que moví un dedo, e tiña esta recosta para seguir no del Concello e a unha reunión sempre foi por a experiencia de esperanza da conferencia, non amigo de para outra cosa. E asistí a todos os espacios onde se me convoca unha maneira, como foi Maestra Común, como foi un encontro con José Aberta, como Robalén, María Universidade de Conferencia, e sempre con ese objetivo. A pregunta que se nos vai é a necesidade de conferencia. As necesidades son todas, a maioría da vida é volta a pregunta: que motivo hai para que exista a conferencia? Motivo de interés para a ciudadanía e poder para este país non existe absolutamente ningún. Pode haber calquera outro de problemas entre nós que non somos capaces de ter nuestro rol, pero para a ciudadanía e para o bem deste país non hai absolutamente ningún. Motivos para a conferencia sobran. E os que están na política municipal, que nos gobernamos, sabemos de opinar, ese cambio da Xunta é imprescindible, ese cambio no Estado é imprescindible, que cambien as leis que permitan gobernar un concello medido, con financiación precisa e necesaria. Esa política que se debe de Xunta totalmente equilibrada, xa non por as empresas, sino por os seus propios gobernos, partidos, cada un dos concellos, como asina, porque nos sabe a Pobra, a de Mondariz, Valdodura, somos os máis fascinados por as políticas da Xunta, porque con cidades como Compostela, como a Coruña, como Ferrol, non se aprende tanto, pero nos non nos respetan en absoluto. Teño que mediar para a relación, teño que ir a Xunta a petar e si ter cita previa para a relación, e sofística para ir no futuro. Por lo tanto, ese cambio é preciso e necesario. Que motivo vai haber para construir? Si temos ideas diferentes, non vamos a construir con que non podemos construir, con que é imposible construir. Non vamos a construir con que sería posible, pero non queremos de ninguna manera. Se tenéis que saber que son. Pues entonces, non sí que podemos construir. Eu en estos espacios que tengo de comunismo sempre, pues nunca vi ninguna diferencia importante que para pensar que non podo construir con esta persona, con ese grupo, con esa tarea, con ese partido. Non eso. Por lo tanto, non existe ninguna razón positiva probablemente de Galicia para que non exista conferencia. Hai que construir, hai que falar con todo o mundo, hai que aplicar o que hizo a representante del grupo de conferencia do estilo humildade, fraternidade, generosidade, ser capaz de chegar a acordos. Que non se sea capaz desta parte, non se dedique a trabalhar con outro aspecto. Os que vayan a esas reunións que se tienen que dar, que vayan con a vontade clara de conferencia. Eu vayan a este mundo que foi un chamamento a que se teña máis en conta a espazo que nunca, por lo menos por a minha parte, tivo ninguna intención máis que afortalar a Madrid. E non todo o contrario, ni por ser algo alternativo para nada. Por lo tanto, hai que en conta dar un valor, un motivo, e ese traballo que se pode sobre a mesa. A conferencia se vai dar subísimo e tamén que digo unha cosa. Esas mareas que estamos por aí de destinar as pequenas asambleas somos importantísimas para organizar ese traballo de mundo, que desgraciadamente en otros concellos nos que non vai ser posible. Cada vez será menos posible. Pero, de aquí a unas caras, estar aquí o cabo da onda, hai que hacer ese traballo, hai que levar a ciudadanía este cambio, esos cargos mínimos esperaránse e ese grupo sigue a liderar, si non, para sempre, para cambiar as políticas, para que este
banda, en tanto que non teño militancia política, poderíame dirixir aos compañeros e compañeras do partido, poderíame dirixir aos compañeros e compañeras da NOA, para darles as gracias por todo iso que significa esa concepción nacional popular e legal necesaria no noso país, que ao termo se conxuga o mellor das formas que veo a ter e ao principalmente en 15 anos. Podería dirixir aos compañeros que podemos, e darles as gracias por esa análise concreta tan acertada no momento concreto, nunha situación absolutamente fundamental e simple, e realmente darles as gracias. Da tradición republicana e da oposición de moitos anos a todo ese modelo de construcción europea que nosotros adonde estamos, pero eu creo que venimos do municipalismo non se responde a eso, estamos absolutamente seguros e sei que este discurso pode soar elaborado, sei que non te disgustará, pero en definitiva toca falar a mí que teño que dicir que sim, estamos en mirar a verdade absolutamente seguros que os compañeros e as compañeras das organizacións partidarias que están, como se espera, o pasado 24 de maio, as pasadas eleccións municipais, a alguna no momento histórico que nos tocará. Estamos falando de unha mesa que o título é a razón da confluencia, e claro, aquí si o discurso xa non será sinxero, se torna moito máis sinxero. Eu quero que dirixir hoxe, ainda que non corresponde con unha cuestionidade do representante de toda esa comunidade, a razón da confluencia, facer que todos os que están fora volvan. Esa é a razón. La provincia de Lugo tenemos ciudades fermosas, Lugo é fermoso, tenemos vilas fermosas, as vilas da Mariña son fermosas, as vilas do sur de Lugo son fermosas, veñen de Vilalba é fermosa, mas Lugo é rural, que nos vivimos nas vilas, cerca do rural, vivimos do rural, estamos matando, Bueno, ahora
mellor e peor da xornada de hoxe, porque todos estamos cansos e cansas, e ao mesmo tempo eu creo que estamos moi emocionadas do que se deu nesta asamblea. Esta asamblea quedou a demostrar nesta asamblea de Marea que abre este espazo, que é a suma de moitos e moitas que estades aquí e que explican realmente esta presenza multitudinaria donde os medios ciudadanos estaban constantemente atacando e falando das nosas diferencias, das nosas cousas que non estamos de acordo. E este escenario que demostran é que eso non é tan real como queren amosar, sino que realmente estamos moi de acordo en prácticamente todo. Que o 90% do que nos trae a política e o 90% do que realmente nos move a cada unha de nós é o que importa e que temos que estar unidos para conseguir esos objetivos. Eu sinto-me tremendamente orgullosa de todos os que estades aquí, de todas as que estades aquí, da xente que non ten adscripción partidaria. Estou moi orgullosa de todos os meus compañeros e compañeras de Podemos, estou moi orgullosa da xente nova, da xente desprotegida, porque eu creo que este exercicio de generosidade é o que se merece Galicia, se merece España e o que se merece todos os cidadáns que estamos a sufrir por recortes e todas as realidades que estamos haciendo o Partido Popular. Eso é realmente o que explica a confluencia. Por que non nos vamos a unir se estamos tan de acordo en que o que se está facendo cos hospitais é unha aberración? Por que non vamos a unirnos en lutar para que as nosas escolas podan manter unha gestión pública e teñamos unha educación digna para todos, tal e como se merece unha ciudadanía dun país dunha terra como Galicia? Como non vamos a estar de acordo en que temos que eliminar a corrupción? Como non vamos a estar de acordo en que temos que evitar os abusos bancarios? Como non vamos a estar de acordo que non podemos deixar que toda esta casta política, esta corrupta casta política, siga vivindo as nosas estrellas mentre siguen facendo negocio cos seus amigos e as multinacionais? Non quero repetirme nesto porque todos o temos claro, e a análise que fixeron de maneira brillante esta mañá, tanto Xosé Manuel Veigas como Eva como Carolina, que temos a sorte de que estea aquí con nós, porque Carolina está en Madrid, Carolina unha das nosas, e Carolina por eso era importante que teña que ser en Galicia, para apoiarnos a buscar el poder. De mesma maneira, é fundamental o apoio de Xosé Manuel, un referente para moitas de nós, e que é unha guía e como unha maneira de mente prodixiosa que nos deu guiando desde a nosa adolescencia a moitas e moitos, e que estamos aquí moitos tamén por que nos xerou un momento dado, e que non é casual que ao mellor moitos que estamos aquí e que a nosa primeira impulsión política foi Podemos, porque nos xerou un sentimento que antes non tivemos, pero que tivemos uns referentes previos que nos conduciron ata aquí. E que realmente serán unhas condicións que se ocuparon agora mesmo neste momento histórico e que non podemos desaproveitar. Esta data tan simbólica, o 15M, donde tantos e tantas de nós estivemos nas plazas para protestar contra a situación política donde non nos representaban, donde non sentíamos que había unha democracia real, donde xa empezou este sermen de repudia ao régimen do 78 e que, como non tuvo unha grande política, causou a dolorosa maioría xunto ao Partido Popular. Entón, como somos tan responsables, non queremos que isto volva a pasar, temos que unirnos, facer forza e deixar os procesos que son moi importantes, pero volcarnos nas medidas que temos que adoptar, nas que todos estamos de acordo, nas que todos somos humanos, nas que todos vamos a complementar, nas que todos vamos a pensar, e que non importa o camino, porque o que importa son os objetivos que nos puxeron aquí. Esta é unha cuestión de Estado, non podemos olvidarlo. E o enemigo é o Partido Popular e os partidos que queren seguir nesas dinámicas que nos puxeron aquí. Queremos dar as gracias tamén, eu quero dar as gracias ás maneras municipais, porque están facendo un traballo que é absolutamente necesario, é a administración que está máis preto da ciudadanía e que están sufrindo un acoso absolutamente indecente por parte das oligarquías e dos medios de comunicación colaboradores que están facendo. E que os necesitamos, e que deben estar apoiándonos e nos apoiándonos en eles para poder conseguir os objetivos que nos puxeron aquí. Por eso ninguén sobra, todos sumamos e todos somos necesarios.
E por iso bonito este momento de coñecernos e de estar aquí presentes. É unha cuestión de Estado, é unha cuestión na que temos que avanzar e ter claro que o PP non se vai a dar por vencido porque a oligarquía que se ocurra vai a estar acosando e é a súa ferramenta perfecta para seguir facendo que nada cambie e seguir lucrándose de nós, seguir destruindo os nosos dereitos e seguir destruindo o Estado de Bienestar. Non é unha cousa que podamos pasar a lixeira, porque iso vai marcar xeracións futuras, non solamente o noso presente. E por iso é tan serio que temos por diante, e que temos que facer un proxecto forte para Galicia e digno para Galicia. E por iso non temos que sentarnos e a poñer en común o que temos, pois en o que estamos de acordo, o que temos en común. Esas propostas programáticas para a sanidade, para a educación, para os nosos maiores, para os nosos nenos, para as nosas familias, para os nosos xóvenes que están fora, para a investigación, para todo o que nos vai facer sair adiante. E o método é o que vai garantir que cando cheguemos aí, porque eu estou segura de que imos a dar un vuelco nas eleccións xerais e que se xa como segunda forza podemos ser primeira forza e que a Unión podemos chegar ao Estado español a gobernar e na Xunta tamén. E por iso temos que traballar, poñernos todos de acordo e seguir con responsabilidade cara adiante, porque este momento histórico en honor a ese IPM temos que dar os actos e institucións de maneira definitiva e poñerse ao servicio da xente. E para rematar, non me quero enredar máis porque xa creo que se dixo todo. Eu quero finalizar dicindo que a Unión da Esquerda, para mí, e seguro que para moitos, e moitas de vos a maioría, ten a súa razón de ser no brillo e na ilusión dos ollos da xente que estamos vendo como nunca. Eu nunca había votado con tanta ilusión á xente como nas municipais de 2014, nin como nestes comicios do 20 de decembro, porque de verdade era emocionante, vamos a facer historia otra vez, esa ilusión non podemos defraudar e ver a xente que levaba anos e anos votando ao Partido Popular e que entende perfectamente o que está pasando e que se emociona ver esta foto, pues efectivamente as compañeros de Esquerda Unida, a Carolina, a José Manuel, a todos nós, aos alcaldes das mareas, que xa non distinguen quenes somos, só saben que somos xente que vamos a pelexar por eles, que vamos a pelexar por garantir os seus dereitos e que vamos a pelexar por defender os do PP e as súas políticas. E cando as persoas que levan tantos anos votando o PP o ven tan claro, creo que a nosa responsabilidade non a podemos facer allea e que temos que estar á altura destas circunstancias e que podemos facer non solamente que medre en marea, sino que fagamos a nova política a través da Unión da Esquerda para votar o PP e para poder seguir construindo